Punto 11. Rogos e preguntas do pleno anterior. Respostas a preguntas do BNG respecto á sinalización no Carregal. A sinalización existente reforzarase en próximas datas. Sobre colocación de colectores, a partir do próximo mes o Consorcio colocará novos colectores e estimamos que a problemática será solventada. Respecto ás pistas da Condesa, as canastras foron retiradas debido ao seu estado, comprouse un novo xogo de canastras e serán colocadas no momento en que sexa posible. Sobre vertidos á ría, no consta no Concello a asistencia de vertidos procedentes da depuradora municipal. De feito, na última revisión realizada pola Xunta de Galicia valorouse positivamente o funcionamento desta instalación. Os vertidos no río Callou, aos que fan referencia, tuveron seguimento do persoal de puntos de control de vertidos, dependentes da Agua de Galicia, que seguiron todas as redes que dan ao devandito río e non lograron detectar a procedencia dos vertidos. Respecto á Fábrica da Luz, o luns día 30 de xaneiro remitiuse á Xunta de Galicia a documentación a efectos de inclusión no Catálogo do Patrimonio Cultural de Galicia da antiga fábrica de curtidos da Madalena e da Fábrica da Luz da Ponte Nova. Respostas a preguntas de Betanzos Novo sobre obradoiros de emprego. A Xunta de Galicia aínda non realizou a convocatoria de obradoiros para a anualidade 2017. Na actualidade estáse a impartir un obradoiro que remata o día 11 de marzo. Respecto aos plumachos, en próximas datas completaránse as actuacións já iniciadas actuando dende a Porte do Carregal ata o entorno da Ponte Peonil de Madeira. A zona fábrica de riego é unha propiedade privada e tratarase de acceder a través destas instalacións. Sobre a conserxería do edificio Liceo, de forma temporal o edificio é atendido por persoal existente no Concello para así poder atender as actividades programadas. No momento en que a legislación permita, cubrirase a plaza, o Goberno o fará. Respostas a preguntas do Partido Popular respecto á concentración de vehículos UAC. As medidas de seguridade e de control efectuadas foron as mesmas que se levan a cabo noutros eventos dese tipo. Sobre Fitur, o Concello estivo presente en Fitur a través do stand da Deputación Provincial da Coruña. Respecto á biblioteca infantil, estáse á espera de que o Goberno Central permita a contratación de persoal para novos servizos. Entreguen se fan ao favor as distintas preguntas e rogos que teñen. Sí. Entreguen. Sí, non habendo máis asuntos de tratar, se levantase, sí.